Despois de numerosos atrancos que ao longo destes últimos anos impediron leválo a cabo, o Executivo boirense impulsará a terceira fase do proxecto de recuperación e rexeneración ambiental no río Coroño. A actuación é unha bella demanda dos veciños da zona, ao tratarse dun espazo degradado, onde existen varios puntos de vertido que agora se verán erradicados definitivamente. Conectarase o que é a zona do Coído, dende os moiños de Ponte Goiáns, que a zona do Pozo Negro, con unha ponte de 20 metros. Tamén na actuación demoleremos a antigua depuradora que prácticamente non chegou a funcionar e todos aqueles conductos e colectores antigos que estaban convertidos irregulares vertendo ao río, porque era unha zona degradada, onde había moitísimos vertidos, e iso acabará cun paseo que conectará o que é o Coroño, o Ponte Goiáns, con a Avenida de Compostela. Chegaremos por detrás do Santa Valla, do Colexio Santa Valla, chegaremos hasta o Instituto do IESPRAE de Barraña para conectar ca Avenida de Compostela, e ali, cima dun macizo de pedra que ten unhas vistas preciosas a totalidade do estuario, pois faremos un pequeno mirador máis amplio que os que estamos facendo actualmente, cunha pérgola. O proxecto, que conta cun orzamento duns 182.000 euros, podería estar xa rematado antes de finais da presente legislatura. Na próxima legislatura o que pretenderíamos é xa actuar na zona da Torre de Goiáns, por outra vertiente do estuario, e facer todo o paseo, evidentemente desde a desembocadura, todo o que é na zona norte do estuario hasta Ponte Goiáns. Con este proxecto, o Executivo boirense trata de revalorizar aínda máis esta zona privilexiada, de gran beleza turística e medioambiental, na que se inclúen un parque infantil, un parque biosaudable e tamén un parque multiaventura para nenos. Queremos facer unha zona privilexiada, donde todo o mundo poda disfrutar da paisaxe, pero ao mesmo tempo que sirva de entretenimento, de punto de reunión para as familias, e tamén moitísimo deporte, porque aí se combinan xogos, parques infantiles, elementos biosaludables, de gimnasia para maiores, para xóvenes, para rapaces, para todo tipo de edades. Entón, queremos tamén iso que vai ser unha zona de salud e de bons hábitos.